despois de celebrar a Xunta de Goberno do Consorcio da Promoción da Música, pois constatamos que avanza e deixa atrás exercicios complicados no eido financiero e arrincamos o 2026 co orzamento máis elevado da súa historia. O Concello consolídase neste orzamento unha vez máis como principal apoio do Consorcio para o ano 2026 cun total de 4 millóns de euros aportados. O compromiso co proxecto é total, non dubidamos en implicarnos aínda máis para que siga funcionando como ata agora e incluso mellor. Temos unha das mellores orquestras sinfónicas de Europa, un fogar de profesionais de primeiro nivel e de talla mundial e faremos todo o que estea na nosa man para que se siga mantendo a excelencia. O orzamento que hoxe se aprobou ascende a máis de 11 millóns de euros, que é a cifra máis elevada da que dispón a Orquesta Sinfónica, o Consorcio, dende a súa fundación, froito do esforzo colectivo para manter e proxectar unha orquesta que contribúe a sentirnos orgullosos da cidade. No 2026 prevemos reforzar a oferta con 32 concertos para abonados no Palacio da Ópera, 16 noutros concellos de Galicia, 2 concertos en Bilbao e a primeira xira polo Reino Unido. Tamén celebraremos o primeiro Festival Internacional de Música para Cinema, con concertos monográficos dedicados a 4 compositores contemporáneos e a todo isto pois se lle suman as citas tradicionais como é o concerto de agosto en María Pita. Quero agradecer tamén a implicación da Xunta de Galicia e a Diputación polas súas aportacións económicas que fan posible que a Coruña siga sendo a sede dunha das institucións musicais máis prestixiosas de España. A Xunta subiu a súa contribución segundo o comprometido. Desexamos seguir por esa senda que non volvamos a vivir épocas pasadas de recortes. E especialmente hoxe quero recoñecer o traballo e a dedicación do xerente do Consorcio, Juan Antonio Cuellar, que dende o primeiro momento se puxo ao frente do proxecto para recuperar o esplendor da orquesta, con unha gran vocación profesional e, sobre todo, cun inquebrantable compromiso para sacar este proxecto adiante e, por suposto, hai que recoñecelo. Tamén se aprobou hoxe o orzamento da Escola Municipal de Música. O Concello aportará 650.000 euros. Datos e números que demostran con claridade a aposta deste Goberno municipal pola cultura e a formación, con orgullo dos nosos músicos e apuntalando o feito evidente de que a Coruña é tamén a capital da música galega. Ningunha cidade do noso tamaño ten unha orquesta sinfónica como esta, con esta calidade, con este nivel, unha formación que ten unha proxección internacional da que podemos disfrutar os coruñeses todas as fins de semana e algo que pasa en Europa nas grandes capitais e, polo tanto, queda claro tamén que somos unha gran capital.